falta unha persona aínda, pero bueno, se confirmara xa Enrique Leira Chá, pero bueno, parece que ser que de momento non está. Manuel Blanco Rivas, que está por aquí, Iria Bragado, que se leva moito tempo sin vir, Alexandre Insua, Manuel Bonaval, que xa, como falei del, Manolo Pipas, que xa está por aí tamén, David González. Bueno, temos tamén outro poeta que non estaba anotado, pero bueno, que o anotamos, que está tamén con nós, que xa estiveron en outra ocasión, que é Manuel Pérez de Lis, que tamén vai a recitar. E para comezar o acto temos a un músico que ese si é a primeira vez que está no Círculo Poético Aberto. Entón, pois, en contacto con nós, a verdade é que estamos moi agradecidas que hoxe está aquí para poñerlle a música a este acto final. Ele é David González Lorenzo, e el, pois, bueno, vai nos a tocar unha peza agora para comezar, logo, a mitade do acto, máis ou menos, volverá a subir, xa o aviso eu, e logo rematará tamén el con outra peza musical. E logo, pois, bueno, quizáis podemos facer o recital con Xosé Carlos Costa, que non contábamos con el realmente, que é de Portugal, que venden de Portugal, de Gaia, me parece, Porto Gaia, creo que é. Entón, pois, tamén nos vai a recitar algo. E penso que... e Roxana, que tampouco, bueno, estaba anotada no evento de Facebook, e máis Pepón, que o acompañará Pepón. E creo que non me esquecín de ninguén máis, me parece. Non, penso que non. Ben, se hai alguén que non o nomei, pois que mo digan, ou senón que cale para ser. Boa noite. O que vou facer vai ser poñerlle música a 3 poemas de Rosalía de Castro, e o primeiro é Dende aquí vexo un camiño. Serpentear entre prados e naval, se ando feito aquí escondido, relumbrando máis alá. Mas sempre tentándome co seu lindo clarear, que eu penso non sei por que nas vidas que correrán nos carballos que os sombrean, nas fontes que o regarán. Camiño branco, non sei pra onde vas. Camiño branco, non sei. Pra Santiago, se acollas pro portal, xa San Andrés te deteñas, xa chegues a San Cidral. Se a un fin te perdas, quen sabe onde, que máis me dá, que o jallán ti me perderá, pra nunca máis me atopar. Mas ti vas indo, sempre pra onde vas. Arraigo, temo meu mal, nin fuxo non que aunque fuxa un lugar, outro lugar. De min mesma naide me libertará. De min mesma naide. Na na na
musical de Rosalía y é Pasa Río. Pasa río, co teu mai no rebolé. Pasa, pasa entre as froliñas, color de ouro e de marfil. Se o mar tivera barandas, mais o mar non ten barandas, amor meu. Se o mar tivera barandas, fora de ver o Brasil, mais o mar non ten barandas, amor meu, por onde ir? Camiño do mar salado, camiño do mar sen fin. Elevas as lagrimiñas se has de pasar por ali. Camiño dos meus amores, camiño do meu vivir. Se o mar tivera barandas, mais o mar non ten barandas, amor meu. Se o mar tivera barandas, fora de ver o Brasil, mais o mar non ten barandas, amor meu. Silencio, de Rosalía de Castro tamén. Se palpitante o seu, as nieblas nos meus ollos condensadas, como un mundo de dudas nos sentidos, e un mundo de tormentos nas entrañas, sentindo como loita en sin igual batalla, inmortais deseos que atormentan e rencores que matan. Sangre a dura bruma, rompendo a pena.
olvidar.